Novo ano académico e novos retos por diante. A Escola de Imaxes son de Lugo abriu oficialmente o curso da man do director de cine Alejandro Marzoa. El contacto con, con los alumnos siempre me resulta muy interesante porque es que hace bien poco estaba yo en su lugar. ¿no? Mis inicios también son en, fueron en una escuela de, de imagen e sonido, eh, después amplié en una escuela de cine, Y fue donde me encaminé, donde encaminé mi carrera hacia la ficción, que es lo que me gusta hacer y donde me siento cómodo. Cuaso ¿no? a ópera prima, somos siente honrada. Marzoa Cadou, Osmestre Mateo de Guión y Dirección. Tuve la fortuna de, de, de entrar en una escuela de cine en, en Lasca, en, en Barcelona, hace ya unos eh, casi 15 años, eh, y casi 15 años que, que me instalé también y que vivo en, en Barcelona y tuve la fortuna esto como digo de, de, de encaminar mi carrera pero gracias a, a, a esa lección de, de, de cursar eh, estudios de, de, de imagen y sonido o de, o de cine Un referente para os futuros profesionais, os que a abre novas canes, no ido audiovisual. Entramos de cheo no mundo dos videoxogos, este ano entraremos de, de non sei se, vamos a abrir esa, ese camiño hacia animación en 3D, en definitiva, non nos quedamos atrás, e, por tanto, eu creo que ese punto de innovación que ten a escola é algo moi positivo. As prácticas seguen a ser un dos acicates da formación dos alumnos. A rodaxe da serie de televisión Hotel Almirante xa está en marcha. Unha serie baseada, como sabedes, no, no libro de Marta Rivera de la Cruz, eh, que vai levar adiante formato e donde tamén vai estar presente a Escola de Imaxinación. Anos antes, Alejandro, eh, pois colaboramos tamén con outras películas, Todos os Santos, recordades a, a película de, de Ángel de la Cruz, e outros, e outros curtametraxes como A triste soledad de un violinista ou o de, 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 Iván Patiño. O cineasta e tamén profesor na Escola de Cine de Cataluña completou o seu paso pola eis de Lugo cunha masterclass sobre o que mellor sabe facer, dar vida a ficción.